Oi, escoita xa que vai comezar. Radio Sintonica, Radio Carcamal, Radio Carcamal, Radio Carcamal, a do Torreilla e Radio Carcamal. Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Ola, hoxe os meus compañeiros Daniela Castro, Daniela Poza, Alex, Sabela, Roy e Martín Iglesias van vos contar unhas interesantes noticias. Este luns 24, os 4 integrantes do grupo de vacas viñeron ao Colexio Torreilla. Viñeron a darnos un concerto despois do recreo en Polos Creativos. Primeiro estiveron con infantil, primeiro, segundo e terceiro ás 12:15. Despois actuaron con cuarto, quinto e sexto ás 12:45. Foi inolvidable, aplaudimos, saltamos, bailamos e cantamos. Foi increíble. O Céltica xoga o domingo a xornada 13 no Salvador Otero contra o Barbadáns. Estableceu un novo récord para o clube. Gañou 5 partidos seguidos en terceira. O Céltica está en cuarta posición. Se segue así, xogará a fase de ascenso á segunda ref. Hoxe, venres 28 de novembro, aquí, ao Colexio Torreilla, viñeron 2 xogadores profesionais de ping-pong. Déronnos unha charla acompañada dunha demostración. Explicáronnos un pouco a súa experiencia no mundo deste entretido deporte. Esta charla forma parte do programa Xogade. Na Biblia do CEIP Torreilla, o pasado 26 de novembro, o alumnado de quinto e sexto tivemos un escape room contra a violencia de xénero. E o alumnado de primeiro e segundo tiveron un obradoiro. Hoxe, o alumnado de terceiro e cuarto teñen un obradoiro. Esta actividade foi organizada polo Concello e levada a cabo por anacos educativos. Este vindeiro xoves 4 de decembro, ás 8 da tarde, o Cineclub Entre Cortiñas, no auditorio da Illa de Arousa, proxectará o documental Lola, estreado na 39ª edición de Cine Europa en Santiago de Compostela. Conta a historia de Dolores Blanco Rodal, de Cangas, nos tempos da Guerra Civil. O martes 25 de novembro, no noso cole, houve un pequeno acto contra a violencia de xénero, no que baixemos a pista cuberta con cartolinas con manifestos e cantamos a canción Lisístrata de Fillas de Casandra. Ás 12, os representantes de cada curso foron co profe Alberto e a profe Lucía para participar no acto municipal. Ademais, o alumnado de sexto redactamos un manifesto que queremos compartir con vos. Manifesto 25N sexto C. O 25 de novembro conmemoramos unha data que non debería de existir, o Día contra a Violencia de Xénero. É moi triste ver que moitísimas mulleres sofren maltrato, porque aínda hai homes que se pensan máis poderosos. Queremos que isto non pase nunca máis. Queremos que todas as mulleres sexan felices, que vivan ben a súa vida, sen medo, que sexan libres, que sexan reconocidas en todos os ámbitos e que se respeten os seus dereitos. Agora mesmo haberá mulleres que están sufrindo violencia. Fixémonos ao noso arredor e denunciemos. Queremos que non haxa máis agresións, nin máis acosos, e poder vivir en paz. Desexamos construir un mundo libre de machismo e desigualdade e rexeitamos por completo a violencia. Axuntémonos para conseguir un mundo mellor. Xuntas e xuntos somos máis. Paremos os pés á violencia machista. E ata aquí o informativo desta semana. Adeu. Adeus! ASMR.